moi boas alumnos de linguaxe musical, que tal, como estades? Espero que super ben e super motivados. Vamos a facer o primeiro ditado melódico rítmico. Non vos asustedes porque vai a ser moi fácil e aparte sendo o primeiro vou a dar 1000 millóns de pistas, así que tranquilidade, vale? O tema é moi sinxelo e seguramente o coñezades. Sede inteligentes como sodes e non o busquedes e o copiedes. Intentade o sacar sen utilizar un editor de partituras ni nada, porque así pois é algo que levades positivo, vale? Confío absolutamente en vos. Así que vamos a comenzar. Bien, o primeiro que temos que facer é o seguinte. Eu vou a dar como referencia un La 440 e a continuación a tónica da tonalidade na que vou tocar a peza, vale? Entonces, primeiro sería o La 440. Así que nada, vou ao piano e fago. Este sería o La 440. ¿Sí? E agora a tonalidade da peza, a tónica da tonalidade da peza. Así que teríamos este intervalo. ¿Sí? ¿Sí? Vale, pois temos a tónica da nosa tonalidade, pero non sabemos se é maior ou menor. Así que vou facer o acorde de tríada da tonalidade na que vou tocar, vale? Este será maior, será menor, esta é a nosa e esta é a outra opción, vale? Para que podades distinguir, vale? Pero quedámonos con esta. ¿Sí? Súper fácil. Bien, pistas para a tonalidade. Non ten nada na armadura. Cal será? Dios, que difícil. Bien. Vou a facer a melodía completa para que podades localizar o tipo de compás que é, vale? Sí, seguramente o tendes super claro, vale? E agora vou a parcelar e vou a tocar repetidas veces por partes cada unha da melodía para que podades escoitar super ben e podades ir escribindo, vale? Bien, primeiro catro compases da nosa partitura, do noso dictado. Repito estos primeiros 4 compases. ¿Sí? Vou facer a segunda parte, esos 4 seguintes compases, ¿vale? Repito. ¿Sí? Segunda parte, a primeira era unha pregunta, a segunda era unha resposta. Vou para a seguinte pregunta do noso dictado melódico rítmico, que é prácticamente casi por unha nota igual á primeira parte, vale? Escoitade con atención. Esa é a nota diferente, ¿sí? Repito esta pregunta. ¿Sí? E a resolución final do dictado de hoxe. Perdón. Repito esto mismo.
facer enteiro. Outra vez. Vale, súper facilísimo. Non vos desanimedes, veña, que oides a facer moi ben, moi ben, vale? Veña, agardo as vosas respostas, cuidadevos moito.